como a forma de música tradicional galega máis antiga e unha das máis características. Quen non ten escoitado Malalá? A súa orixe non está totalmente clara, pero a teoría máis aceptada é que está relacionado co canto gregoriano. O que si se sabe é que logo deron lugar a outros xéneros, como os cantos de arrieiro, os cantos de oficios ou os cantos de andar o camiño. No Alalá, sabedes que a interpretación e a voz son os elementos fundamentais. É un canto que expresa todo o sentir melancólico do pobo galego, de aí que a letra das súas coplas adoita ser repetitiva, pero sobre todo seria, íntima. No libro Terra de Melide, vimos este Alalá recollido na parroquia de Folladela, que agora traemos ao escenario, acompañado polos sons do acordeón, da zanfona e do violín.